Bueno, pues moi bo día, distinguidas señoras e señores, de toda a miña máxima consideración, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, conferenciantes, técnicos e demais asistentes, e benvidos ao Centro Cultural Marcos Valcárcel da Diputación Provincial de Ourense. E, en primeiro lugar, eu quero agradecerlles a súa participación, a participación de todos os que os atopades aquí neste seminario de planificación territorial e clima. E agradezo a si mesmo a presenza de don Xoán Vázquez Bao, secretario xeral de Eixo Atlántico, organismo que engloba as 34 cidades e islas máis importantes de Galicia e do norte de Portugal, así como don Ricardo Bento, profesor da Universidade de Trás-os-Montes, do Alto Douro, don Francisco José Panojo, director da Axencia Ecolóxica Urbana do Eixo Atlántico de Vilarreal, que está sentado en primeira fila porque ten que traballar por os artiluxios a punto, porque sempre pasa o mesmo. Cando se quer por, sempre falla. Por tanto, está aproveitando. Gracias, Paco. Este seminario é unha das actividades que se contemplan dentro do proxecto Climatrán, accións locais e regionais para a reducción da pegada do carbono. Un proxecto cofinanciado ao 65% polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional. O objetivo deste proxecto Climatlántico é a posta en común de recursos e de capacidades no ámbito do desenvolvemento urbano e tamén do rural sostible do espazo atlántico para promover accións regionais e locais para a reducción da pegada do carbono. A pegada do carbono, en canto dióxido de carbono, producimos os cidadáns levando unha vida diaria normal, unha idea de volta en coche, o traballo, encender a luz da vivenda, un bo país de vacacións, todo iso usa combustibles fósiles como carbón, petróleo e gas. Cando estes combustibles son queimados, emiten gases de efecto invernadoiro como CO2 que contribuyen ao quentamento global, algo que todos temos a noción de esto. En este seminario tratarase de dar a coñecer exemplos tangibles de boas prácticas locais e regionais para a reducción da pegada de carbono para todos os concellos da nosa provincia, da provincia de Ourense, destacando entre elas o plan que participa na rede, executado dentro do proxecto deste proxecto Climatlántico pola área de medio ambiente da Diputación de Ourense. Aquí temos o máximo responsable, Javier Bo. Tamén coñeceremos outras innovacións postas en marcha por esta área para a mellora, como non, medioambiental dos concellos da nosa provincia. Eu non lle quero quitar máis tempo porque vimos a traballar, xa sabemos sempre que as voluntades débiles se traducen en discurso, as fortes se traducen en actos, en participación, en argumentario, que é o que vimos aquí. Pero antes de nada, permítanme, unha vez máis, agradecerles que compartan as súas opinións con todos nós, os técnicos, os ponentes que veñen a este seminario e expresar o meu desexo de que sí, este seminario sexa de interés para todos vostedes e para os concellos que vostedes están representando aquí. A continuación vai a dirixirse a todos vostedes don Xoán Vázquez Bao, secretario xeral, xa dixen, do Eixo Atlántico, xefe de fila do proxecto Climatlántico, ao que lle cedo a palabra. Unha vez máis, grazas e a participar. Nada máis e ata o mediodía que clausuraremos, que clausurará o noso presidente provincial, Manuel Valcárcel. Nada máis e moitas grazas. Buenos días, muchas gracias. Bueno, primeiro quero resaltar algo que creo que a xente, cando fai as cousas ben, debe de sacar peitas. Estamos en Ourense, onde a veces as noticias que salen pues, non son nin reales nin xustas. E como aquí además hai personas pues, que últimamente, eu as ponía en Bruselas como exemplo de como ás veces as cousas poden non ter nada que ver coa realidade, non? E a veces a xente é acusada de temas que os que traballamos nesto sabemos que non é así, que son outros elementos os que fan que as noticias sean negativas,
Eu quero contar tamén as noticias positivas. Por exemplo, esta é a segunda vez que estou aquí en pouco tempo. A vez anterior que estive foi tamén nun seminario nesta mesma sala do proxecto Imágina. Imágina e Climatlantic son dos proxectos do Espacio Atlántico. O Espacio Atlántico ten un número X de proxectos para 5 países. E a Diputación de Ourense ten 2. Por lo tanto, probablemente o maior ratio de proxectos de espacio atlántico nunha cidade, en este caso nunha provincia. O que quero decir, por lo menos, que se están facendo ben as cousas porque a Comisión está confiando e está financiando proxectos importantísimos como Imágina, territorios creativos, como Climatlantic, que está impulsando a Diputación de Ourense. E eu que traballo coa Diputación, que traballo moito tempo, que xa temos amistade personal, tamén quero decirlo, porque como veño de fora, o mellor a miña palabra é un pouco máis escoitada. E cando un nas prensas, pois algúns temas, algúns ataques, algúns historias, é un buen darnes, obviamente, pero eu tamén quero salir en defensa de alguna da xente que está aparecendo nos xornales, verdad, e que estades aquí presentes, e decirvos que están a facer un traballo extraordinario, que estades a conseguir proxectos europeos con un ratio superior a mediano, e que se están xestionando moi ben, moi ben. As críticas que poden vir por outras razóns que a veces non son profesionales, xa sabemos como funcionan estas cousas, que a veces xente que poda vir de Bruselas, de unidades antifraude, poda vir con errores e con informaciones e poda sacar conclusiones. Obviamente non vou entrar en eso, nunca opino sobre estas cuestións, non vale a pena. Pero eu quero sair en defensa da xente que está desde aquí, porque este proxecto é un exemplo das cousas ben feitas, que, por certo, son moitas. Así que o primeiro creo que de xusticia poñer a cada un no seu sitio e tamén sair en defensa porque hai cousas nas que hai que sacar peito. Moitos ou moitas das que estades aquí traballades desde o ámbito político, desde o ámbito técnico nos concellos. A diferencia entre un dos vosos concellos e un dos concellos do Eixo Atlántico é que vos tedes moitos pequenos problemas nos concellos e nós temos moitos problemas grandes en moitos concellos, porque ao final a diferencia entre un concello pequeno e un grande é un problema de escala. Canta máis masa poblacional hai, lóxicamente, máis problemas hai. Se a esos problemas lle engadimos a situación da crise non como un tópico, sino como un problema para financiar e un modelo municipal, un modelo de política municipal que ten que ser revisado, porque claro, o que non pode ocurrir que a administración local apegue cos problemas, sexa trincheira, resolva os problemas dos cidadáns e ademais non teña financiamento e sobre todo non teña un esquema claro de financiamento ou dependa exclusivamente de sectores que están en crise para poder recaudar os impostos. Por lo tanto, eu creo que este momento é un momento en que todos e todas, dentro da administración local, dentro das persoas de cada un, o que temos é que identificar cales van a ser as políticas del futuro para que a administración local recupere o papel que os cidadáns lle deron, que é moi importante. A administración local non é a administración regional, non é a administración nacional, lógico, pero nunha frase que eu me gusta moito de decir, cando alguén se me pone frente así un poquito borde, sempre lle digo, mira, eu non teño vocación para marcar o territorio, digo, non teño vocación nin de súbdito, nin de vasallo. E a administración local non ten vocación nin de súbdito, nin de vasallo, porque representa o que representa. E, por lo tanto, o primeiro que temos é que definir cal debe ser o modelo, e un modelo que va a coincidir con o novo período de programación dos fondos 2014-2020, un diñeiro fundamental, non só para sair da crise, sino para financiar o cambio de estruturas que nos permitan sair da crise, que va a coincidir con un novo Parlamento Europeo que se elixe en maio, e que va a coincidir con unha nova Comisión Europea que se elexirá a finales deste ano. Por lo tanto, o momento é o momento exacto, ou como decimos en Portugal, é a altura certa. Non hai outro momento máis idóneo para debatir estas cousas que isto aquí e agora. O futuro nas cidades de todo xénero, de todo tipo, pasa por dúas ideas que temos que ter todos moi claras: innovación e sostenibilidade. Non equivoquemos, non confundamos cos problemas puntuales, os servicios, a política social, o saneamento, o turismo.
Eso é o listado daquelas cousas que as cidades, cada unha, según o seu perfil, teñen que resolver. Pero a idea e a filosofía transversal só ten dous ideas inseparables, son totalmente compatibles e non se pode elegir unha outra, teñen que ser as dúas: innovación e sostenibilidade. No tema de innovación, aquí se dan uns exemplos, verdad? Pero non é só isto. Hai que avanzar hacia un modelo diferente e para aqueles territorios con un forte componente rural, algúns elementos son a súa supervivencia. Por exemplo, un do futuro na recuperación do noso entorno rural é, gracias, o teletraballo. Xa son moitos os países de Europa onde a xente traballa dende as súas casas no medio rural, dende que teña un internet potente. Vou poñer un exemplo. A persona que maqueta os nosos libros traballa en Ibiza. Empezou traballando aquí, foise para Ibiza por razones personales e dende a súa casa nos manda por internet, recibe información, manda as maquetas e o resto un problema de teléfono. Pero fixademos que hai un exemplo de alguén que xa hai 20 anos pensou nesto, que é IKEA. Si vades a IKEA, onde facedes publicidade, veredes que IKEA ten unha liña específica de mobiliario para traballo dende a casa. Por qué? Porque nas sociedades do norte de Europa, principalmente Suecia e Noruega, hai moito tempo que o emprendedurismo e o traballo dende a casa é unha realidade. Se nós, por exemplo, temos unha sociedade innovadora, temos unhas boas redes de internet, temos unhas boas comunicacións, va a haber xente que porque lle gusta esa calidad de vida, porque pode recuperar a casa dos avós, porque va a salir máis barato, por lo que sexa, ou porque me leva vindo ali toda a vida, tamén. Non é só que volva, tamén é que se ali pode traballar, o mellor, pois desde un concello mellor, pois de 5 ou 6 mil habitantes que ten unha serie de condicións e que dende ali na súa casa con internet pode traballar. Supoño que se veredes, pero hai algunhas monxas de clausura que dentro dos seus conventos traballan para as empresas, especialmente en temas de elaboración de nóminas, todo isto detallanos por internet. E non estou falando de conventos no medio das cidades. Por lo tanto, pensade que unha das grandes oportunidades pasa por aí. Pensade que unha das grandes oportunidades, por exemplo, pasa pola teleasistencia. Estamos pensando nos nosos maiores, estamos pensando nos maiores tradicionales de Galicia, é dicir, a escultura tradicional da xente maior que vive na aldea, que se plantexan dos problemas que na atende, temos que levála para un centro da terceira idade, a sacamos do seu entorno, non temos plazas nos centros, nos costa cara, se a deixamos ali non podemos atendela. Esa é unha idea bella. Hoxe en día, con sistema de teleasistencia e unha boa organización das alertas, cando ocurre, en fin, un problema grave ou tal, a xente pode estar perfectamente cuidada e atendida na súa casa sin sacala do seu entorno natural no que viveu toda a vida. Por lo tanto, fixademos que hai moitas solucións concretas a problemas puntuales que tedes que pasan polo concepto de innovación. E o concepto de innovación é un dos que máis diñeiro vai a ter nos próximos anos. Vos vades a acostumbrar ao término SMART, a ese término... Perdona, Alfredo, por favor. Me vades a permitir que o alcalde do Barco de Valdeorras e todos os dirixentes, creo que debes de estar aquí na mesa na absoluta, non? Supoño que non habrá... Está bien por cantar ben. Está bien por no, me sienta. Bueno, además que o alcalde do Barco non só de aquí, sino que os dirixentes forma parte da Comisión Ejecutiva do Eixo Atlántico e tamén é un dos membros do proxecto. Ben, entón estaba dicindo, o concepto SMART, que é ese concepto inglés que significa inteligente, como sabedes, vos vades a acostumbrar permanentemente a oírlo. A sociedade SMART, os proxectos SMART, as Smart Cities, e ese é un concepto que tedes que interiorizar. E vai a ser un dos conceptos que máis diñeiro vai a recibir da Comisión Europea nos próximos anos. O segundo concepto é sostenibilidade. Fixademos se é importante sostenibilidade, que despois a continuación vai a falar Paco Pan, que xa se escapou correndo, despois de salir por problema, Francisco Pan Montoso, que vai despois a falar tamén, é o director da Axencia de Ecoloxía do Eixo Atlántico, de aquela Axencia de Ecoloxía que creamos para dar servicio a todos os nosos concellos, que tamén está colaborando en alguns puntos coa Diputación de Ourense,
E Francisco Amais é un home con moita experiencia. Francisco foi director xeral da Xunta de Galicia, foi director operativo de Coembes, que é a empresa que crearon as envasadoras para o reciclaxe do vidrio e as latas seguindo a directiva europea. Por lo tanto, é unha das persoas que máis sabe deste tema, e especialmente en dous ámbitos que son demandas grandes dos concellos. Por lo tanto, fixamos que cando falamos de sostenibilidade estamos falando de residuos. Todos sabemos o problema que estamos vivindo nestes momentos os concellos, e, bueno, en fin, o diálogo coa Xunta de Galicia, e estiras e aflosas, e, bueno, en fin, eu vos vou a contar que non se vale, non? E estamos falando de eficiencia enerxética. E eficiencia enerxética é sostenibilidade, pero son cartos. Porque canto vos costa a iluminación, canto vos costa a calefacción, canto vos costa todo isto. E estamos falando de depuradoras, estamos falando de auga, de calidade de auga. Por lo tanto, fixademos que estamos falando do futuro, e non que estamos falando, vamos ali a ver que nos conta, a ver se nos dicen algo, se nos dicen algo, non. Este seminario é para falar de cousas concretas. Poñede ben atención, é para falar do futuro. É para falar de temas que vos van a afectar e que canto antes saibades de que estamos a falar, antes vos colocaredes nunha situación mellor que outros que non saben de que estamos a falar. E a ventaxa de ter unha organización, como neste caso pode ser a Diputación, que se preocupa de dar esta información aos concellos no momento certo. Eu, supuestamente, tamén quería felicitaros, porque creo que isto hai que facer. Esta información dar aos concellos e dicirle, oye, empezade a pensar en isto, que aquí vos xogades moito e que estamos falando de pasado de mañana. Estamos falando de que o contrato de asociación entre España e a Comisión Europea xa está en Bruselas. Va a estar asignado hasta fin deste ano. Estamos falando de que as convocatorias dos programas de cooperación transfronterizos ou territoriales como este van a estar hasta este final de ano, e en principio as convocatorias abrirán previsiblemente a mediados do ano que ven. Por lo tanto, estamos falando de xa. Bueno, e por que vos conto todo isto nun tema de Clima Atlantic? Porque eso exactamente é Clima Atlantic. Clima Atlantic é un produto que estamos desenvolvendo para dotar aos territorios do espacio atlántico, es decir, os territorios que configuran esa cuenca, verdad? Esa vacía que fan Portugal, a España Atlanto-Cantábrica, a Francia Atlántica, o sur de Gran Bretaña e Irlanda, o que se chama espacio atlántico, e que a Comisión nos financia o desenvolvemento de accións e estrategias para ser máis competitivos e sair da crise. E en ese contexto, o que fixemos foi, vamos a marcar unha estrategia de futuro para o espacio atlántico como xa fan os mediterráneos, ou como xa teñen os bálticos, ou como está facendo Danubio. Non vamos a ser os últimos da cola. E non só non vamos a ser os últimos da cola, sino que dentro da Península Ibérica, o norte de Portugal e Galicia, non vamos a ser os últimos da Península Ibérica. Xa chegou a hora e comencemos a ir en vanguardia. E por eso decía ao principio que temos que sacar peito, porque na prensa, por desgracia, sempre salen as cousas malas. A noticia sigue sendo que o can, que o neno morde o can. Pero tamén hai que sacar peito cando as cousas se fan ben. E hai outra cousa boa, e é que estamos en vanguardia, somos pioneiros. Esta información que se está dando aquí, que se va a dar hoxe, ainda hai moitos que non a teñen, e algúns ni siquiera van a ter acceso a ela, porque non teñen institucións que se preocupen de dar esta información. Por lo tanto, vamos a falar desto que vos dixen, vamos a falar de temas que teñen unha aplicación clara e concreta para os vosos concellos, de información que vai a ser fundamental para canalizar os próximos fondos europeos, porque que non cumpla certas reglas non vai a ter acceso ao dinheiro de Europa, tamén o iso, ainda que xa sei que xa sabedes, e porque ademais este proxecto ten dous elementos moi innovadores. Primeiro elemento, se fai dende unha óptica fundamental para o futuro, con unha gran importancia económica e que a Comisión Europea considera prioritario, que é a loita contra o cambio climático. A loita contra o cambio climático non é unha cuestión de ecologistas, de movimentos alternativos, e tal. Dito xa, por certo, todos os respectos aos ecologistas e movimentos alternativos. É unha cuestión prioritaria de todas as institucións. Sabedes que nestes momentos se están pagando dereitos de emisión. É un tema que ten que ver coa competitividade das nosas empresas. Se unha empresa galega, unha empresa portuguesa, para vender
O produto é máis caro porque a enerxía é máis cara, porque estamos na periferia e o transporte é máis caro, e porque temos que pagar máis dereitos de emisión de CO2 á atmósfera, o produto desa empresa da vosa cidade non é competitivo. Non o van a comprar. A empresa vai pechar, os traballadores da empresa van sair ao paro, e os impostos que a empresa paga na vosa cidade ou na vosa vila vai deixar de pagar. Fixadevos se a loita contra o cambio climático ten ou non ten importancia directísima e impacto directísimo na vosa vida cotidiana. Por lo tanto, ese concepto de loita contra o cambio climático non o percibades como algo loxano. É algo moi próximo que, se non estades atentos, os vades a enterar, perdón da expresión, cando xa vos calcen a hostia. Que non vos vai a salvar ninguén dela. Porque vos enterades cando chega a multa. Ou cando a empresa xa ninguén lle contrata, porque non é competitiva por os costes que ten. E por eso, isto o enfocamos desde a loita contra o cambio climático. E, por outra razón, xa para acabar, este proxecto tamén o que quere é reforzar a maritimidade do noso territorio. E iso digo de Ourense. E non é que este pensando naquela famosa anécdota de Rus na República, verdad, se sabedes, cando chegou en un mitin prometeu unha ponte e dixeron, mire, que non temos río, e dixo, non se preocupe que tamén lle vamos a poner un río. Non, estamos a falar de outra cousa. A maritimidade non a pensedes como unha cuestión exclusiva das cidades con acceso ao mar. Eso xa é pasado. A maritimidade é un impacto económico dos territorios marítimos. Tanto Norte como Galicia son territorios marítimos. E eu sempre poño un exemplo de como un alcalde aproveita o impacto do mar a 200 km terra dentro. Monforte. O Porto Seco de Monforte. Unha parcería entre a Xunta de Galicia e o Concello de Monforte. Por certo, gobernados por partidos distintos, pero xente toda, como eu recordaba, con moito bon senso, con sentido común. Ourense ten un porto seco, non é unha porto. É un gran parque logístico que está impulsando, que é un porto, só que está no interior. E por que se fai un porto 200 km ao interior? Porque se veu que aquelo podía ser o gran parque logístico dos portos galegos dende Ferrol até Vigo, aproveitando a converxencia das redes ferroviarias de mercancías a través de Monforte. Por certo, o gran nodo das redes ferroviarias de pasaxeiros é Ourense. E vai a ser, cando vale xa este completo, Ourense. O tren de alta velocidade que comunique Madrid coas cidades portuarias galegas ten o seu nodo principal en Ourense. Por tanto, Ourense é ou non é un territorio marítimo. Salamanca está aí diseñando unha estrategia inteligentísima para que o seu porto natural sexa o porto. Ricardo sabe ben, porque está traballando tamén nesa estrategia entre os montes. Extremadura, eu estive hai pouco tempo con a alcaldesa de Cáceres, que además é unha persona extraordinaria, moi boa alcaldesa e unha boa amiga, está definindo unha estrategia, igual que Badajoz, para que o seu porto sexa Lisboa. E están a máis distancia do mar do que está Ourense da Costa. E eu non vou gastar aquela bella broma que estamos en Vigo, co tema das praias de Ourense e estas cousas, non? Pero é verdade, é verdade. É dicir, os portos galegos son os portos de Ourense. Estades a 100 kilómetros. E tamén isto está definindo unha estrategia para que a maritimidade, o efecto, o impacto económico dos portos, que é extraordinario, e vai serlo ainda máis coa apertura do canal de Panamá, verdad? Chegue até 200 kilómetros ao interior. E se chega a 200, antes chegará a 100. Non esquezades que Marx, a xigante dos contenedores, verdad? Este líder mundial dos contenedores, nos últimos anos, para prepararse para a ampliación do canal de Panamá, que, bueno, xa todos hemos visto os problemas que hubo, bueno, pues ahora, en fin, parece que xa están reconducidos e que a final de ano xa estará en funcionamento. Previndo a data de remate, Marx, nos últimos anos,
encargou 1.000.000, os digo ben, de contenedores. Y ese 1.000.000 de contenedores dentro leva mercadorías. Y esas mercadorías se depositan en los puertos. Y los puertos salen para el destino. Y pasan por aqueles territorios donde hay ferrocarril o donde hay autopistas y donde teñen unha posición estratégica privilexiada, como ten esta provincia. Bueno, pues todo esto, ni máis ni menos, é clima atlántico. Todo isto é do que se vai a falar neste seminario. E todo isto, ni máis ni menos, é o que a Diputación, verdad? Javier, entonces Javieres, Chisco, están traballando. Así que, volvo ao principio. Creo que temos legítimos motivos para estar orgullosos, legítimos motivos para que estedes orgullosos desta equipa, legítimos motivos para sacar peito. E eu, que veño de fora e non son da Diputación, e teño nada que ver coa Diputación, desde logo, o que sí quero é faceros un reconhecemento ao vosso traballo nun momento en que se vos está atacando injustamente por razones de outro xénero e, por tanto, que queréis aclarar o estades facendo moi ben. Moitas gracias.